Eu creo que vou ser alcalde desta cidade porque eu creo que a cidadanía se vai dar conta e se dá conta xa de que cando o Bloque Nacionalista Galego está abandeirando un goberno, cando o Bloque Nacionalista Galego forma parte dun goberno desta cidade, o BNG é capaz de transformar esta cidade. Eu son capaz e estou disposto a anular todos os actos públicos que teña en mente en estes días se é por sentarse con Abel Caballero e con Corina Porro e chegar a estes grandes acordos. Eu, como alcalde, o primeiro que vou facer é unificar absolutamente todos e cada un dos recursos que existen no Concello. Unificar todas e cada un das competencias que temos no Concello para vertebrar un gran plan de choque contra a crise, polo emprego e pola cobertura social ás familias dos vigueses e das viguesas.